Ola, vamos a mirar algunhas partes do tema 9 que fala dos poliedros e vamos a empezar fixándonos no primeiro punto onde nos fala dos ángulos diedros. Se vos fixades aquí, temos dous planos, un de color rosa e outro de color azul, que se cortan, vale? E se xeneran 4 ángulos interiores. Ben, cada un destes ángulos vai a chamarse ángulo diedro. Fixadevos nesta cara azul e nesta cara rosa, e nesta liña que baixa por aquí vermella. E vámonos agora a este debuxo. Isto sería a cara rosa e a cara azul. Entón, esta sería a liña vermella, todo por aquí. E isto que está no interior chamase o ángulo diedro, porque vai a estar limitado por dous semiplanos. Como isto era un plano completo, a metade é un semiplano. Entón, este ángulo diedro mide 80 grados, miramos a amplitud. Este ángulo diedro mide 120 e este ángulo de aquí non é diedro. Por qué? Porque se vos fixades esta liña non é perpendicular a esta outra, vale? Está mal debuxado. A seguinte cousa que vamos a ver neste tema son o punto 2 nos fala dos poliedros. Os poliedros son corpos xeométricos que van a estar limitados por polígonos. Aquí temos un debuxo dun poliedro, neste caso é un poliedro irregular, porque ten todas as caras, non son unhas caras paralelas. Todos os poliedros teñen varios elementos. Isto sería unha cara, que é un plano. Isto de aquí sería un vértice, ten varios vértices, ten aquí un, aquí outro, son as esquinas. E logo ten estas liñas, vale, que van a estar limitando os semiplanos, que se chaman aristas. Cando un poliedro ten todos os ángulos diedros, chámase un poliedro convexo, como este de aquí. Para calcular o número de vértices, de caras e de aristas que ten un poliedro, utilizamos a fórmula de Euler, e sempre se cumple isto, que sumando o número de caras co número de vértices nos vai a dar o mesmo que o número de aristas máis 2. Como se vos fixades aquí no exemplo este resolto, vale? Despois con calma podedes entrar aquí, dende SM, e fixarvos que hai varios exemplos con diferentes tipos de poliedros. Que tipo de poliedros vamos a mirar? Vamos a mirar os prismas, que son poliedros que teñen dúas caras paralelas, neste caso sería esta cara de arriba, que se chama a base superior, e a cara de abaixo, que é a base inferior, son paralelas. E logo van a estar esas unidas por unha serie de caras laterais, vale, que son paralelogramos. Entón, cales son as partes dun prisma? Bueno, pois temos a base inferior, a base superior, as caras laterais, e se vos fixades, ten estas aristas, por suposto, ten todos estes vértices, as esquiniñas. Se vos fixades neste caso, sería un prisma hexagonal, porque a cara da base é un hexágono, e entón, se nos vamos ao hexágono, vemos a liña que vai dende o centro do hexágono ata un vértice chamase radio, e a liña que vai dende o centro do hexágono ata a metade dun dos lados chamase apotema. Tamén hai prismas oblicuos e prismas rectos, perdón. Vamos a ver agora outro tipo de poliedros que son as pirámides, que teñen a particularidade de que van a ter unha base e logo as caras laterais van a estar formadas sempre van a ser sempre triángulos e van todas a un vértice, que é o vértice da pirámide. E ten tamén varias partes. Vai a ter a base, vai a ter o radio da base, vai a ter a apotema da base, igual que miramos antes, vai a ter unha altura que sempre vai a ir perpendicular, e despois vamos a ter tamén nos lados estes triángulos. Ted en conta que esta é a altura do triángulo lateral. Ben, as pirámides poden ser rectas ou oblicuas, vale? Ben, agora tedes que fixarvos aquí que só hai 5 tipos de poliedros regulares: o tetraedro, o hexaedro cubo, o octaedro, dodecaedro e icosaedro. Isto é importante que o sepades. E despois aquí temos unha serie de exercicios para resolver. O 4 é un exercicio resolto, que o podedes copiar. E logo quero que fagades o exercicio 5, o 6 e o 8, que é máis ben un xogo. Vale, quedaos esta explicación grabada e despois na clase volvemos a darlle outro repasiño. Vale?